Centos de escolares estiveron esta mañá presentes no auditorio da sede da Fundación en Pontevedra. O obxectivo entrevistar o actor Xosé Antonio Touriñán e tamén a actriz Diana Nogueira. Unha entrevista onde estiveron presentes eses 650 alumnos de primaria de centros escolares da provincia e un acto onde tamén estivo a presidenta da Deputación, quen destacou o xornalismo como eixo fundamental dunha sociedade democrática. Porque o periodismo é fundamental para unha sociedade democrática. Son os que nos informan do que acontece. Tamén son dos que descubren moitas cousas que sin elas e sin eles non se poderían saber. É moi importante que nos centros educativos eduquemos para que haxa sentido crítico. E ese se consigue lendo moitos periódicos. Dos centros presentes, 2 representantes por colexio eran os encargados de realizar as preguntas. Unha cita onde a perspectiva de xénero estivo moi presente. No seu traballo tratan por igual as mulleres que os homes? Eu creo que sí, ainda supoño que habrá casos particulares donde se trata mellor a un home ou mellor a unha muller, pero eu creo que falábamoslo antes, falaba con Diana, e dicía que eu creo que a nosa profesión é unha das profesións que dende sempre dá igual ser home ou muller. É certo que tamén é certo que ao mellor escríbense moitas máis historias para homes, hai moitos máis papeles para homes que para mulleres. É unha cousa que hai que cambiar, pero sobre todo ten que cambiar desde que nas escribe. Diana, que hai máis, actores ou actrices? Pois o que está bastante igualado. Que hai máis, que tanto hai actores maiores, medianos, pequenos tamén, que hai pequenos actores e actrices. Eu penso que está máis ou menos igualado. De todos os tamaños, de todas as cores, de todos os tamaños, todas as formas, e idades, masculino e femenino aí, penso eu. E onde tamén estivo presente a desigualdade de xénero. Se visedes alguén que está sufrindo desigualdade de xénero, que faríades? Pois hai que denuncialo e hai que... Bueno, depende que medida, hai que desigualdade, pero sobre todo se é algo moi denigrante para a muller, pois hai que dicilo, claro que sí. Unha entrevista onde tampouco faltaron falar dos referentes no mundo das súas profesións de ambos actores. A quen admirades dentro da vosa profesión e tedes como referente? Wow. Veña, empeza ti. Eu admiro a unha actriz que se chama Diana Nogueira, non sei se a coñecedes, maravillosa actriz. No, é un montón de xente, supoño que eu, por exemplo, aquí en Galicia, vos non sei se coñecedes, pero eu veño do mundo de facer contadas, de facer monólogos, da comedia. Entón, aquí en Galicia hai uns mestres maravillosos como poden ser Carlos Blanco, como pode ser Kiko Cadaval, como pode ser despois como actores. Eu era un rapaz novo como a vos, así pequeno, e eu flipaba cando vía Mareas Vivas. Encantábame Miguel de Lira, por exemplo. Miguel de Lira. Un acto divertido onde tanto pequenos como maiores, Touriñán e Nogueira, pasaron un bo rato e afrontaron con humor as decenas de preguntas destes estudantes de primaria da provincia.